Norte. Aquel brau leváchesme de viaxe pola costa norte e en cada parada eu anotaba escrupulosamente os nomes das vilas, difíciles e escarpados como a súa propia orografía. Tú relaxábaste despois de aparcar e soltar o volante, cando por fin podías apartar tanta curva e precipicio da vista para prender con tranquilidade un cigarro. A min poñíame moi contenta calzar as chaparritas verdes e baixar ata o final das calas ás carreiras. Levei o reconto do noso abrupto percorrido día tras día, agosto adiante. Tamén describín como eran as nubes a medida que os días de calor ían marchando e poido asegurar que nunca, ningún día, repetiron forma nin cor. Se cadra esperaba algún sinal, un vento frío que anunciase a chegada do outono para poder dicirche: regresamos. Mais nunca fun eu de natureza intuitiva nin afouta, e foime imposible mentar o peso do regreso natural, a volta á casa, ocupada como estaba na catalogación dos lugares. Así que cando me propuxeches volver, cada un por unha estrada diferente, decateime de que nas miñas palabras, nas descricións, fallaba a semántica, e que por máis empeño que puxeses en lelas, nunca serías quen de interpretalas. Era causa da miña escritura obtusa ou das túas lentes mal graduadas? Difícil orquídea.